unha vez rematada a banda escola da banda municipal da Estrada, estamos aquí nada máis e nada menos que co seu mestre Álvaro Varela Ferradans e con María, unha das súas pequechas. Mestre, como foi esta actuación? Bueno, moi ben, moi ben. O traballo xa estaba feito, xa os rapaces tocaron durante 2 meses casi todos os días, e agora eu creo que disfrutaron porque a min gustoume os resultados, eu creo que eles tamén. E os pequenos disfrutamos ou non disfrutamos? A ver, moito traballo, moito esforzo, pero disfrutamos, pasámolo ben, é o máis importante. E tiñas por aí a caras coñecidas que te estaban a ver? Sí, moitas caras, moita xente da Estrada que nos veu apoiar, moi ben, a verdade. Como foron estes meses de tanto traballo? Pois nada, a verdade que divertidos, porque os que temos bastantes vacacións botamos de menos aos chavales. E con isto pasou de maravilla. Facíamos algún descanso tal para que eles xogaran, se relacionaran a tal. E moi ben, houve nenos que empezaron por primeira vez na banda juvenil, que estaban en infantil. Creo que se engancharon xa. Creo que xa quedaron enganchados. Enganchados porque para moitos foi o seu primer certamen, non? Sí, claro, é o terceiro concerto, porque fixamos dous na Estrada, isto foi nada máis ni nada menos que aquí no Pazo da Cultura. Estrenarse por todo alto, ti cantos concertos fixeches na cidade aquí no Pazo da Cultura? En Pontevedra ningún, pero bueno, este verán tamén nos presentamos a outro certamen, a Aranda del Duero, pero moi ben este certamen, gustoume moito, está moi ben. E como responderon os nenos cando estamos en riba do escenario e os temos de frente, como está un mestre, cales son as emocións que chegan a esa batuta? Pois a verdade que estuveron moito máis tranquilos que a min, eso seguro. Con a profesionalidade que me sorprendeu. A verdade que o das bandas ensina moitas cosas, ademais de valores e tal, este saber estar, esa disciplina tamén a pon de relevo. Estes rapaces da Estrada, fenomenales. Eu creo que para a súa vida isto vai ser super importante. Sí. Van levar un recordo inmenso destas cousas, seguro. Un recordo agradable, moitísima aprendizaxe que levamos tamén á espalda. Como definiríamos nunha palabra o paso por este certame? Pois orgullo, eu creo que orgullo. Pois aquí quedamos cheos de orgullo moi ledos logo da actuación da banda escola da banda municipal da Estrada.